fixen coas mulleres xitanas un laboratorio de creación escénica, lles ofrecía pois xogar con certos exercicios de expresión, exercicios mnemotécnicos, exercicios de desinhibición. A primeira sesión que fixemos foi moi divertida, onde hubo moita improvisación de danza, onde hubo moito xogo. E outra sesión que recordo pois bastante especial foi unha onde conseguín pois dar un xeito que elas foran un pouco protagonistas e se creara como unha certa intimidade para que elas puderan contar as súas historias, non? Máis íntimas. Foi que trouxeran unhas imágenes de cando elas eran pequenas e entonces creamos como un coro onde unha delas pasaba a súa foto ás demais para que a viran e mentras as demais veían a foto ela pois contaba, narraba os seus recordos desa foto, da súa infancia. E eu como artista me interesa moito traballar moito coa memoria, coa biografía, coas historias, entonces tiro moito do fío e lles propoño moitos exercicios onde que elas falen, que elas expresen, que elas recorden e a partir de aí coller material biográfico para poder logo facer composicións, non, escénicas. Unha utiliza un micro mentras outra baila, canta, entonces hai xugar coas superposicións de materiais escénicos, de corpos, de voces. Vai aparecendo, ¿no?, a intimidade e de aí se pode construir moitas cousas.